Vou vos presentar esta foto. Esta foto, como podeis ver, intentei tal guapa, E era para regalarlle a un mozo que tiña, e deixoume plantada. E eu quedeime ca foto. E aí vos vai a historia da foto. Era asturiano, sí. Sí, e despois foise para Bilbao. E eu quedei ali. Esta foto voulle chamar a do desamor, a do plantón, ou aí te quedas, eu non sei, calquera lle queda ben. Ai, non disgusto, deume moito, é rabia. É que, claro, antes con 20 ou 22 ou 23 anos eras moi parviña, e non había internet, non tiña WhatsApp, non tiña nada. Entonces, pois claro, era moi complicado. Tiñas muchísima máis, tiñas moita inocencia. Non é que foras unha burra, pero é que estabas algo atrasadilla. Que se fora agora sería diferente. O espabilo, É que non me dixo nada. É que nin agora o encontro por Facebook, nin por WhatsApp. Busquei no Tinder tamén. Pois mira, creo que che tiña 22 anos. Ainda siguen esperando hasta os 23. Foi feita en Avilés esa foto. E o pelo é meu, non é peluca. É maquillei meu, mira que ben no fixen, E non hai Photoshop,